Rita, Alfred, Milo, Mumu, Olga, Talalo. Rita, Alfred, Milo, Mumu, Olga, Talalo. A tropa de trapo. Olimpíadas. Que día máis aburrido. Podíamos facer algo, non che parece? Xa, Olga, pero que podemos facer? Botámonos outra vez polo tobogán. Xa, sei, facemos un pouco de deporte. Que idea máis boa! Hai moito tempo que non corro, nin nado, nin fago nada de exercicio. E se facemos uns minixogos olímpicos? Podemos facer un circuito e botarmos unha carreira. O que gañe coroámolo cunha coroa de loureiro e leva unha medalla de ouro. Milo, que espelido és! A idea é fantástica! Pero ti non podes participar porque escordaches un nocello. Non te preocupes, eu fago de xuiz e Talalo axúdame desde o aire. Preparámolo todo e despois dicímoslle os outros. Ben, queridos participantes nos primeiros Xogos Olímpicos da tropa de trapo, as regras da proba son as seguintes. Primeiro, tedes que dar unha volta correndo pola pista de atletismo. Despois, tedes que nadar na piscina olímpica. E por último, tedes que saltar estes valos ata chegardes á meta. Nós facemos de xuíces para evitar que a ningún de vos se vos pase pola cabeza facer trampas. Estou a mirar para ti, Rita. Trampas? Prometo que hoxe non fago moitas trampas. Como que moitas trampas? Non valen as chafulladas, Rita. Entendido. Non fago trampa ningunha. Os xuíces imos estar atentos e como vexamos unha soa trampa, quedas eliminada. Aquí non nos gustan os trampóns. Pois veña, todos os participantes aos seus postos. Preparados? Xa! Que carreira tan emocionante! Vai ser unha proba moi disputada. Xa percorreron máis da metade da pista e achéganse á meta. Mumu parece a máis rápida polo de agora. Leva unha clara vantaxe sobre o resto. Olga e Alfred van empatados. E Rita chega de última. Agora teñen que saltar a auga. Que gran chimpo de Mumu! Vaya estilazo! Rita vainos alcanzando a gran velocidade. Ai, ai, ai! Chegan ao final da piscina prácticamente todos á vez. Quen vai gañar? Quen vai gañar? Chegan ao primeiro valo todos igualados. Terceiro valo. Manda truco. Mumu tropezou e quedou atrás. Alfred vai en cabeza. Pero isto que é? Mumu dalles alcance a fume de carozo.
Entran na meta. A chegada estivo tan igualada que non se sabe quen gañou. Están baldados. Gañei, son a campeoa. Rita, temos que ver a foto finish para comprobar quen gañou. En canto a foto estea preparada, vémola. E aí a temos. E o gañador destes primeiros Xogos Olímpicos oficiais da tropa de trapo é... Mumu! Son a campeoa, son a máis rápida, a máis forte, son a becerra máis fabulosa do mundo. E tamén a máis derreada, pero son a campeoa.